¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V, una enorme bandera de España. Este es el contundente mensaje que ayer quiso lanzar Pedro Sánchez durante el acto de proclamación de su candidatura como candidato a la presidencia del Gobierno. Un acto que se celebró en el Circo Price de Madrid y que tuvo un evidentísimo referente. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars Pues Pedro Sánchez evidentemente quiso emular a Barack Obama y defendió el uso de la bandera española de esta manera. Es la bandera que me representa, es la bandera que quiero que siga representando a mis hijas, que tienen 10 y 8 años. Y es la bandera que trajeron nuestros padres, aquellos que trajeron la democracia a España. En fin, yo me siento muy reconocido en ella y no me siento nada incómodo, al contrario, yo reivindico la bandera de España, la bandera constitucional. Gonzalo Caballero, muy buenas noches. Buenas noches. ¿Acierta Pedro Sánchez reivindicando la bandera española? Bueno, yo creo que no comete ningún error, desde luego, y en todo caso es una cuestión de puesta en escena. Creo que también para intentar centrar una posición que por la cuestión de los pactos puede haber estado desdibujada, donde está la posición política del Partido Socialista, y a partir de ahí, pues creo que desde luego la bandera, sin convertirla en eje de debate de la política nacional, representa en todo caso al Estado. Unos pueden tener un sentimiento más nacional y no, y yo creo que en todo caso no ha sido desacertado y desde luego pues parece que la atracción mediática la ha tenido, con lo cual algo ha conseguido, no ha pasado desapercibido. Roberto Blanco Valdés, muy buenas noches. Hablamos del Partido Socialista Obrero Español, si no me fallan las cuentas, el único partido que sigue llevando la palabra español dentro de sus siglas. ¿Acierta Pedro Sánchez con esta reivindicación tan explícita de la bandera rojigualda? Bien, acertar si no es una, diríamos, posición oportunista y una posición que luego no sea coherente. Yo, no, como Gonzalo, creo que no es ningún desacierto siempre y cuando se actúe luego en coherencia con esa contundencia, ¿no? Y con esa, diríamos, manifestación estética, ¿no? Ernesto Sánchez Pombo, muy buenas noches. Buenas noches, Fernanda. Me parece un poco de infantilismo el que a estas alturas de la vida estemos a ver quién tiene la bandera más grande, yo salgo detrás de la bandera. Me parece que le hace competencia a aquel señor que había puesto una bandera de 250 metros cuadrados en la Plaza de Colón de Madrid, que se llamaba Trillo y del que todos nos sorprendió mucho aquel acto. Me parece ridículo. Si realmente no hacía falta reivindicar la bandera, porque el Partido Socialista es español y no tiene que reivindicar la bandera, me parece una cosa infantil absolutamente. Y si no, me parece que hay otras formas de reivindicarla. No me parece nada maduro el señor Sánchez. Bueno, un gesto que está siendo muy comentado en las últimas horas. Es verdad que el Partido Socialista no siempre reivindicó la bandera española con tanta contundencia. Sé que hablaremos de esto y de más cosas, por ejemplo, de lo que ha dicho Mariano Rajoy hoy en Bayona, en esa cumbre hispano-portuguesa. Sí, justo estaban aquí en Galicia, tanto Mariano Rajoy como el líder portugués, Pedro Passos Coelho, y con Rajoy delante la pregunta era obligada después de los cambios que hizo en el partido la semana pasada. La pregunta era ¿para cuándo los cambios en el gobierno? Y Rajoy sorprendió a todos diciendo que de crisis de gobierno, nada de nada. Faltan pocos meses para la convocatoria de elecciones, no va a haber ninguna, lo que se entiende por crisis. Insisto, no vamos a cambiar las políticas ahora, cuando quedan varios meses y sobre todo cuando la política económica empieza a dar resultado en nuestro país. Y hoy aquí en Vía V queremos daros la otra cara de la moneda, porque llevamos ya meses hablando de la renovación de los partidos tradicionales y hoy les vamos a poner cara. Hemos invitado al plató de Vía V a nuevos alcaldes del bloque nacionalista galego que tienen algo en común. Todos se estrenan en sus alcaldías. Son los alcaldes de Boimorto, de Muras y también de Moaña. La alcaldesa de Moaña seguro que os suena, porque aunque ella lo ha calificado como una chorrada, sí ha salido en las noticias a nivel nacional, porque una de sus primeras medidas al llegar al ayuntamiento ha sido sacar la foto de los Reyes y poner en su despacho la foto de Castelao.
E como alcaldesa nacionalista que os veciños e as veciñas elexiron, pois democráticamente creo que estou autorizada a poñer no meu despacho aqueles símbolos que nos identifican como nacionalistas e na defensa pois do que somos, non? Como na identidade do noso pobo. Y a Besteiro se le complica cada vez más su nombramiento como senador, algo que ya dábamos por hecho la semana pasada. El PP hoy ha hecho oficial su bloqueo a esta designación. Méndez Romeu le tocó defenderlo en el Parlamento y ha calificado la actitud de los populares de infantil. Obra infantil, é unha maniobra caprichosa, é unha maniobra inútil. Antes ou despois, o Partido Socialista terá o senador que lle corresponde de acordo coa lei. Del Senado queremos hablar esta noche aquí en VIAV y por ahora dejamos en el aire la pregunta: ¿para qué sirve el Senado? You must remember this, the fundamental things apply as time goes by. No matter what the future brings as time goes by. Leticia Santos, alcaldesa de Moaña, moi boa noite. Boa noite. Manel Requeijo, alcalde de Muras, moi boa noite. Boa noite. E Xosé Luis Rivas Cruz, alcalde de Boimorto, moi boa noite. Boa noite. Imos falar moito do bloque esta noite, do que representades como alcaldes de tres localidades tan diferentes como estas tres, do momento que está vivindo o nacionalismo galego, pero por empezar polo principio deste programa, que importancia, Leticia, teñen os símbolos a hora de facer política? A ver, nós somos un grupo político claramente nacionalista e de esquerdas e para min é unha, por exemplo, colocar a Castelao no meu despacho é algo inspirador e creo que como a min é algo que comparten pois centos de galegos e galegas. A figura de Castelao é moi importante. Tamén teño que recoñecer que outro día non me expresei moi ben, o que sí me sorprendeu foi tanta atención mediática. Sí, tanta atención mediática nun xesto que nos levou solo 5 minutos e que despois estivemos xa traballando polo Concello. De feito, se me permites, xa che podo anunciar unha medida que puxemos en marcha a primeira semana de goberno, que foi garantir que os nenos e nenas de Moaña, tanto aqueles que necesitan de comedores e escolas de verán por conciliación familiar teñan acceso, como aquelas familias que están dentro do risco de exclusión social, que teñan acceso eses mesmos nenos e nenas a compartir co resto dos rapaces sin que sexan diferenciados de ningunha maneira. E iso conseguiuse na primeira semana de goberno. Falaremos das medidas tamén que estades poñendo en marcha, pero os símbolos en política seguro que son importantes, os explicaría probablemente esa atención mediática que supuxo esa decisión de poñer o cuadro de Castelao. Pregúntoche, Manuel, que importancia teñen os símbolos? Estábamos falando antes desa bandeira de España que o Partido Socialista parece reivindicar, aquí temos a bandeira galega. Que posición hai que adoptar en relación cos símbolos? Vamos a ver, eu non sei exactamente, se me preguntas polo Partido Socialista, non sei que posición adaptaran. Pregúntoche en xeral, pola importancia dos símbolos. Ou no meu caso concreto, eu me identifico no meu concello, por exemplo, temos unha bandeira de España, unha bandeira galega, no meu despacho, é dicir, a legislación me di que podo retirar as que están no meu despacho, e en principio, bueno, cando falei cos vosos compañeiros, falamos de outras cousas, e en principio a idea é retiralas, é dicir, o despacho se colocará o gusto do alcalde e eu farei iso. Eu entendo que tanto a bandeira como, bueno, que é co que te identificas, non? No noso caso é a bandeira blanca e azul e eu me sinto identificado con ela. Xosé Luis, hai un problema cos símbolos en España? Non sei, cada un dá esa importancia que lles quere dar. En realidade, eu no meu despacho teño un tocador de zanfona. De todas maneiras, eu penso que si son importantes, porque cando estás traballando, levanta a vista, se estás con moitas tarefas, con moito traballo, tens que ter alguén que che diga algo. No caso de Castelao, Castelao é unha persoa respetadísima, é un político, un intelectual, levaba a patria inteira na memoria, decía Lourenzo Varela. Entón, eu creo que é unha persoa que inspira, non?
Bueno, e os que somos republicanos, pois o rei non nos inspira nada, eu respeto, pero non respeto por imperativo legal. Bueno, pois imos falar de símbolos, pero como decía tamén imos falar de política esta noite. Imos coñecer un pouco mellor a estes tres alcaldes nacionalistas que hoxe quisemos convidar aquí á mesa de VIAV para falar non só do Bloque Nacionalista Galego, senón do momento político que estamos a viver, do que representa nestes momentos o BNG, así que imos recurrir a María Cadegato de novo para que nos faga un pequeno perfil de cada un deles. Empezamos, Fernanda, si te parece, por Manuel Requeijo, 40 años, licenciado en Historia por la USC y estrenándose como alcalde de Mura. Este fue el resultado de las últimas elecciones. El bloque, que en la anterior legislatura solo tenía un concejal, subió de 1 a 3 en el pasado 24M. Así que lo único que le hacía falta para gobernar era obtener el apoyo del PSOE. Requeijo lo consiguió y entró así también para la historia al derrotar al ya también histórico alcalde del Partido Popular, Issam Al-Nam. Llevaba 24 años al frente de la alcaldía de Muras. Cuando tomó posesión, Requeijo afirmó que con él se acabaría la corrupción y también el caciquismo en este ayuntamiento. También estrenándose está Leticia Santos. La noticia de su primera decisión como alcaldesa dio la vuelta a toda España. Ella sustituyó, como sabéis, la bandera y el retrato del rey de su despacho del ayuntamiento por la gallega y también una imagen de Castellao. Ella, sin embargo, ha calificado esta decisión como una chorrada y ha pedido a los medios que informen sobre su acción política. Lo cierto es que cogió el bastón de mando del ayuntamiento con el apoyo del PSOE. A sus 6 ediles se sumaron los 3 socialistas. Leticia Santos será, por lo tanto, la primera alcaldesa de Moaña, mientras Marta Freire, del PSOE, su teniente de alcalde. En su investidura, ella pidió un gobierno de consenso y también de defensa por los intereses generales de Moaña. Menos joven, pero también de estreno como alcalde, está José Luis Rivas, más conocido como Mini. Él tiene 60 años, 3 hijos, 2 nietas y lleva 28 siendo profesor de primaria. Se le conoce como Mini porque el dúo musical Mini y Mero, del que forma parte, es conocido como uno de los ejemplos en Galicia por la apuesta de la recuperación de la música tradicional en nuestra comunidad. Fue un acuerdo in extremis que llevó al BNG a la alcaldía. Consiguió 2 ediles y el PSOE consiguió 4, pero el bloque avisó desde el principio que solo pactaría con el PSOE si la alcaldía la tuviera el BNG. Unas horas antes del pleno de investidura, los 2 partidos llegaron a un acuerdo para que no gobernara el PP. Se retiró así la alcaldía de la socialista Ana Ledo y será José Luis Rivas Cruz, Fernanda, el alcalde de Boimorto durante los próximos 4 años. Bueno, pois Mini, empezo por ti. Por que dar un paso e facer política activa? Teño 64 anos. Bueno, pois mira, quitámosche 4, empezamos ben. Por que facer política activa? Porque eu creo, a ver, eu veño do mundo da música e da poesía, non? Entonces chega un momento en que os soños deben materializarse, en que só soñe un pouquiño, non? Levo moito tempo, 40 e pico de anos, soñando con un país, sobre todo con axuntamentos que dean servicios aos veciños, nos que señan igualitarios e nos que a xestión seña pública. Entonces agora preséntase esa oportunidade. Hai algún resorte, algunha cousa concreta que te amola especialmente e que che leva a dar o paso? Sí. Das que están acontecendo últimamente? Das que están acontecendo a situación do sector lácteo. A riqueza da nosa terra e do noso rural é que teñamos que vivir de caridades, é dicir, que teñamos que vivir con pensións non contributivas a maior parte das veces e que o noso sector productivo se esteña acabando. Que non teñamos poboación nova, que non podamos fixar poboación, que esteñamos perdendo aceite. Son un montón de cousas tremendas, non? Porque o problema cando faz campaña é visitar casa a casa e ver de cada 3 casas ver 2 baleiras e algunhas delas amañadas, pero que veñen de fin de semana ou de cada mes. Entonces, isto, cando ti coñeciches, eu coñecín cando cheguei a Brates, cheguei no 83, coñecín o rexurdir do campo, dicir, aquela persoa que tiña 5 vacas e pasaba 7, e andaba como unha moto. E todo daba a coñecer que pasáramos a época dos amos e dos caseiros e de pagar a medias do que facías no lugar e pasar a un tempo novo, un tempo de ilusión. E iso cercenouse no 95. A partir de aí foi todo declive e eu négome a morrer nun concello en que estamos agonizando e non facemos nada. Os nosos netos pediránnos contas algún día. Leticia está afirmando que a cabeza é dunha xeración evidentemente distinta a de Mini. No teu caso, por que decides dar o caso, participar de xeito activo na vida política e finalmente rematar sendo alcaldesa do teu pobo, de Moaña? Por que? Bueno, eu como persoa que reside en Moaña desde que naceu,
bueno, pues, vendo a situación na que nos tiña un pouco sometido o goberno, bueno, que acaba de sair, non? Que era do PP, bueno, pois, ante esa indignación eu reactívome máis dentro do BNG, se ben xa fora na candidatura anterior de 2011, pero iba nun posto de apoio, non iba nun posto de saída, e reafirmome máis nesa condición porque eu creo que se pode facer política dun xeito distinto, ben distinto que se estaba facendo por parte do Partido Popular, e agora que levo unha semana na alcaldía me dou de conta que sí, que é posible facer política de outra maneira e que é posible traballar de verdade polos intereses dos veciños e das veciñas, que é o que nos move a este equipo de goberno. Mais un equipo que, como sabes, está integrado por dúas forzas políticas, pero que traballamos como un único equipo, que é como debe ser. Unha alcaldesa, ademais, unha teniente alcalde non é moi frecuente, non hai moitas mulleres ao frente de concellos no noso país. No teu caso, Manuel, unha semana ao frente desa alcaldía, un concello particular tamén cun alcalde que levaba máis de 20 anos rexendo os destinos dese municipio. No teu caso, por qué? Por que a militancia? Como vai indo esta semana? Que estás descubrindo da política que antes non sabías? Pois, sobre todo pola necesidade ou por querer cambiar as cousas. Comparto moitas das cousas que decía Mini, sobre todo vimos de concellos rurais, e a situación de despoboamento e de envellecemento pois che faiche ferver o sangue, non? E un concello como de Muras, bueno, ali ao carón da Serra do Xistral, con moita riqueza, falaba antes con Ernesto, non? E con 680 habitantes e que te atopes con situacións de... 680 habitantes por unha extensión de 163 km cadrados. Impresionante, claro. E que te atopes, bueno, na pasada legislatura, dous veciños, bueno, votaron varios días na súa casa, onde les faleceu, porque vivían sós, ninguén se preocupou por eles, bueno, e iso ao final eu veño do ámbito social, faiche ferver o sangue e queres meterte para cambiar as cousas. Como atopo o Concello, me preguntabas? Un caos, un desgoberno absoluto. Podeche avanzar algunhas cousas, pois a plantilla do Concello son 28 traballadores, 3 funcionarios e 25 contratados. Dos 25 contratados, 20 teñen xornada completa e estaban realizando media xornada. Certificacións, obras certificadas como rematadas, te pos a revisar e te atopas con unha estrada de 2,5 km que tiña que realizarse e só se fan 1.500 metros. Claro, todo isto o sabes cando estás dentro. Eu estive 4 anos na oposición. E era imposible acceder, fiscalizar ese labor? Pois o anterior alcalde Mini ríes. Isan, pois, bueno, ti chegabas ao Concello, solicitabas unha documentación e xa te estaba esperando, non? Te voi a arruinar la vida, tú non sabes lo que vas a hacer, tú non sei que, tú non sei cuánto. E logo, claro, poñéndoche trabas continuas. Cando estás nun concello pequeno, bueno, eu teño un traballo, teño que pedir días do meu traballo para poder implicarte e facer cousas. E entonces, bueno, acoso persoal, insultos, bueno, os teus compañeiros da prensa escrita recolleron iso. Recolleron as cousas que sucedían. Bueno, hai unha cousa que vencella tamén os nosos 3 convidados de hoxe que están no Bloque Nacionalista Galego. Enseguida imos coñecer datos do momento político concreto do BNG, pero non sei se tedes a sensación, Mini, empezo por ti, de si non é o mellor dos momentos posibles para estar no Bloque. Nunca é o mellor dos momentos posibles para estar no Bloque, porque o Bloque é un partido, é unha organización que está sempre levando leña. Por múltiples motivos, eu non sei por qué. É dicir, o que nos distingue dos demais é o noso amor a Galicia. Non digo que os demais non teñan amor a Galicia, pero o noso vai por diante. O mellor ou o peor dos momentos, non o sei, pero o momento político é o que é. Nós tampouco estamos nun mal momento. Están aí as alcaldías que conseguimos, está o número de concelleiros. Claro, perdimos compañeiros que se foron para outras formacións, evidentemente. Iso quere dicir que a organización está viva. Podoche decir que hai unha... Eu podo falar de Boimorto en concreto. En Boimorto temos unha asamblea moi numerosa de xente moi nova que está disposta a pelear polo seu concello. A nós iso bastanos. Simplemente con que teñan ganas de pelear polo seu concello, ganas de facer cousas con ilusión, sin intereses crematísticos, nin de postos, nin de historias desas, a nós válenos. Esas son as asambleas abertas. Bueno, pois imos falar enseguida polo miúdo deste momento político tan apaixoante por outra parte que estamos a viver, pero imos coñecer algúns datos, como sempre facemos, para telos todos encima da mesa. Imos ao plato informativos, ali está Uxía Rodríguez. Adiante.
Pois, Fernanda, o propio voceiro nacional do BNG falou de luces importantes e sombras moi escuras tras os resultados do 24M. Así resumiu a situación do bloque que nestos últimos comicios non só se tivo que enfrontar a un nacionalismo dividido, que tamén loitou contra mareas lideradas por algúns dos formados no seu propio seo. O resultado, neste caso, máis que nunca, segundo como se mire. Así está pintado agora mesmo o mapa do poder municipal do BNG. Teñen 30 alcaldías nas súas mans, o que quere dicir que gañaron 7 con respecto hai 4 anos, co gobernarán noutros 15 municipios. En total, os nacionalistas rexerán a 450.000 galegos. Agridoce. Que ten de agrio e que ten de doce? Bueno, tuvo resultados positivos en términos de millora de posicións en poder municipal. Máis agrio foi o resultado nalgunhas das cidades. O BNG trata de resistir, pero o seu papel é agora moito máis discreto que noutros tempos. Se poñemos a lupa nas 7 principais urbes de Galicia, o certo é que o retroceso dos nacionalistas é máis que significativo, precisamente onde competiu no mesmo espazo cas mareas. Desapareceron literalmente dos concellos de Vigo e Ourense, onde quedaron sen representación. En Lugo lograron resistir, grazas tamén á ausencia dunha clara competencia, como na Coruña e Santiago de Compostela, onde caeron 6 puntos. Un baixaron en Ferrol, onde tamén son cuarta forza. Pontevedra, pola outra banda, segue sendo o seu estandarte, a urbe emblema do BNG, con Fernández Lores, que serve para amosar como tamén poden ser capaces de manter e reforzar o seu poder. Pero a evolución nos ensina moito máis, sobre todo que o papel do BNG encolle. Esta é a liña de apoios dos nacionalistas nas eleccións autonómicas. Nas últimas, as de 2012, perderon 124.000 votantes, pasaron do 16 ao 10%. Nas últimas europeas, o retroceso traduciuse nas 23.000 papeletas menos. Chegamos a estas últimas municipais, nas que 72.000 dos galegos que no 2011 optaron polas siglas do BNG decidiron non volver a facelo. Obtiveron 189.000 votos e unha porcentaxe do 12,9%, 4 puntos menos que hai 4 anos. Pois estes son a grandes rasgos os números do BNG. Bueno, pois eses son os datos, enseguida volvemos a contactar contigo, Uxía, para que nos contes máis cousas da estrategia e da táctica que está seguindo o bloque nos últimos tempos. Eu non sei, Leticia, como explicas ti esta perda? Falamos dos vosos concellos, os que gobernades os tres, como acabamos de contar, pero tamén hai unha evolución dos apoios electorais que está recibindo o bloque nos últimos tempos que está decrecendo. Eu non sei a que atribúes ti esa certa desconexión que parece ter o bloque, polo menos no entorno das cidades. A ver, eu no entorno das cidades o que teño claro é que ali onde gobernamos a xente aposta por o noso goberno. De feito, Pontevedra é un claro estandarte. En Pontevedra había unha marea, pero non foi quen Bueno, gobernastes en Vigo tamén no seu momento, gobernastes en Ferrol tamén no seu momento, nestes momentos está... pero bueno, estamos falando do máis reciente, non? Antes da escisión de Amio, que todos sabemos que iso marcou un punto pois importante tamén para nós, non? De feito, houve compañeiros que se foron a outras forzas políticas, pero compañeiros que siguen manifestándose polo menos nacionalistas, non? E desde eu o que che podo falar é máis ben a nivel un pouco comarcal. Eu podo che falar da comarca do Morrazo, onde estamos en 4 alcaldías. En 2 estamos como alcalde e alcaldesa. Na de Bueu, en concreto, o alcalde reforzou a súa maioría absoluta. En Cangas temos o cogoberno e en Vilaboa tamén temos un cogoberno. Pero no conxunto do país, Leticia, non hai que facer algo de autocrítica? Supoño que vos falades internamente do que está acontecendo cos apoios electorais do bloque. Eu non sei a que conclusión estades chegando, porque hai moita xente nova, primeiro, que abandonou o bloque e que está nestes momentos liderando outras candidaturas, e moita xente nova tamén, e non tan nova, que decide apostar electoralmente por esas candidaturas. Ti, por exemplo, pola edade que tes, hai moita xente que diría, non, pois, lóxicamente, Leticia pega cas mareas. Por que non as mareas e por que si o bloque no teu caso? Porque no meu caso o bloque é un símbolo, polo menos xa che digo, falo xa a nivel local, en Moaña o bloque é unha garantía de seguridade democrática e de participación veciñal, e polo tanto eu só me podía involucrar nunha forza como esta, non? E no caso a nivel, bueno, pues a nivel global, a nivel galego, o que creo é que realmente o que hai é un
bueno, ali donde as asambleas abertas foron realmente tiveron éxito de convocatoria, que a xente sí que participou e tal, defendemos ben o noso ámbito. O que pasou foi que realmente son as primeiras eleccións nas que, por decirlo así, competimos divididos. Disculpa que faga ese símil, pero é que veño do deporte e competimos un pouquiño divididos, non? É a primeira vez que nos presentamos... Pero parece que esa división vai gañando o outro, o adversario. Bueno, iso será un de momento, eu penso claro que os períodos son transitorios e creo que esta é unha boa, eu creo que isto é unha boa oportunidade, porque polo menos agora a xente empeza a falar de política de volta, cando antes lle falabas de política, antes desta crise toda democrática, e ninguén che quería prácticamente escoitar, digo dentro da xente moza, da que eu veño, non? E coa que me identifico. Sin embargo, agora, prácticamente todo o mundo sabe do que estás falando cando te refires a unhas cuestións políticas ou a outras. Entón, creo que é unha oportunidade para o Bloque tamén, de agrupar tamén a esa xente que está aí, que está próxima ao nacionalismo, que está próxima á esquerda e de que pode formar parte con nós. Nós estamos abertos a esa participación. Manuel, pido autocrítica. Que erros ten cometido o Bloque nos últimos tempos? Pois eu vouche falar, Fernando, da miña realidade. A realidade que teño ali no Concello, nos no Concello subimos. A comarca da Mariña, que é a comarca que pertenzco eu, tamén subimos en número de votos. É certo que distí que as cidades, os resultados non foron os agardados, pero eu creo que estamos facendo un bon traballo nas alcaldías, o que decía Leticia, non? Nas alcaldías onde gobernamos repetimos, e con maioría absoluta. Vigo tivestes un alcalde, nestes momentos non está representado o Bloque na corporación, en Ferrol houve alcalde tamén do Bloque, quero dicir, ese automatismo prodúcese ás veces, outras veces non se produce. Sí, supoño, eu descoñezo esa realidade, así que veo que sigues pola prensa e non sabría darche unha resposta, supoño que serán moitos factores. Pero ti como militante do Bloque, como alcalde do Bloque nestes momentos, non hai algunha cousa que consideres que o Bloque ten feito mal nos últimos tempos, que o mellor está, non o dubido, en condicións de resolver recentemente, como consecuencia dos gráficos que acabamos de ver? Si tiveras que decir, bueno, pois isto non o fixemos ben, que sería? Eu, nese sentido, sí que son autocrítico, pero non creo que se teñan feito algo que podas decir ti isto vai influir directamente nos resultados acadados. Nese sentido, non sabría decirche. Mimi, que pasou? Por que hai unha certa desconexión nestes momentos? Insisto, polo menos é certo que decides alcaldías nas que leva tempo gobernando o Bloque, que recibe o refrendo da cidadanía, pero é certo que no entorno, na contorna das cidades hai un problema. Nestes momentos o Bloque ten un problema. Con que relacionas ti ese problema? É certo, o Bloque, o problema que ten é que non é un partido, é unha organización que engloba un montón de tendencias e de familias. É certo que somos un movimento asambleario, é dicir, é complicado. Sí, pero eso está de moda agora, As asambleas están agora de sí, moda. eu espero que les vaya ben, é dicir, moitos son antigos compañeros e amigos, grandes amigos. Pero foi un problema. O sistema de organización do Bloque ten sido un problema para o Bloque? Sí, pero eu quero esperar a ver no que dá, como decimos na aldea, a ver en que dá, porque hasta de agora é todo mel. A ver, tamén houve unha influencia mediática grande. É dicir, cousas que desde o BNG levamos dicindo desde hai anos, nunca tuveron eco, e agora dino desde as Mareas ou desde Podemos e si teñen eco. E a xente escoitos, porque se din desde outros ecranes, non? Entón, tamén hai que poñer as cousas no seu sitio, é dicir, hai unha cantidade de cousas que nos... Igualdade, cousas públicas, é dicir... Hai unha cantidad de cousas que nos levamos dicindo hai moito tempo. O sea, ti suscribirías, por exemplo, non sei se o coñeces, suscribirías o programa de Martiño Noriega, por exemplo? Desde o meu nacionalismo. E desde a miña esquerda. Sí, pero que diferente o seu nacionalismo e a súa esquerda? Posiblemente non haxa moita diferencia. A diferencia está en que eu estou na casa común do nacionalismo, inda que haxa máis xente nacionalista fora que adentro, pero eu sigo querendo esa casa, e estou nesa casa, síntome ben, porque me sinto respetado, sobre todo municipalmente. É dicir, cuidado, municipalmente eu levo 12 anos no Concello de Boimorto como concelleiro, 4 anos no goberno, hai bastante tempo, e sempre tuve un apoio. Cando había algún problema, algunha dificultade, eu chamo, non te preocupes, servicio xurídico, e sempre tuvemos moito respeto, e iso é de agradecer. É dicir, sempre fomos autónomos. É dicir, as asambleas abertas non é un invento de agora, é dicir, a Asamblea de Boimorto sempre decidiu por sí. É
o que tiña que facer Pero a en única política explicación de que a municipal. xente merque, digamos, se me permite a expresión, o sabes- proxecto das mareas desprecie, se me permite a expresión, o do bloque, crees que é simplemente polo apoio mediático que Nunha visita recibiron? que fixen cos meus alumnos ao que era Complesa. Estivemos vendo toda a cadea de envasado e baixamos abaixo para que os rapaces visen aquelas carretillas e tal. Eu vin leite de diferentes marcas. E dixen, vos, isto é un almacén? Dice, non, envasamos nós. Pero este leite está a 70 pesetas e aquele está a 40. É o mesmo leite, dixeronme, sí. E o precio é política de mercado. Con eso creo que che contesto. Insisto, nunha pregunta dunha forma un pouco distinta. Martiño Noriega e Xulio Ferreiro, ambos os dous, proceden do bloque. No caso de Martiño, evidentemente, no caso de Xulio Ferreiro, menos explícito, pero tamén. Por que esa comodidade que ti expresas que leva sentido todos estes anos nesa casa común do nacionalismo do que fales? Por que hai tanta xente nestes momentos que non se atopan cómodos no bloque? Pois non sei, haberá que preguntarlle a eles. Eu, cando me vexo con Martiño, dámonos un grande abrazo, con Beiras igual. Discutimos de política, estamos diverxendo en algunhas cousas, en poucas cousas, pero non ten... É a situación de cada un. Eu síntome ben. Entendesme? Non vexo tanta diferencia nin tanta distancia. É dicir, a política avanza. Posiblemente o bloque, e aí tes a proposta que acaba de facer Xavier Vence, é dicir, teremos que adaptarnos aos tempos, porque evidentemente o 15M marca un punto de inflexión. Marca un punto de inflexión na maneira de concebir e de ver a política. Entonces teremos que adaptarnos, e eles tamén. Tenemos que facer todos un grande esforzo de adaptar as nosas líneas políticas ao momento actual. E iso que significa, Mini, eso de adaptar? Porque enseguida hemos escoitar o que leva proposto o bloque Xavier Vence nos últimos días, se fala incluso de prescindir das siglas. Por que non? É dicir, que persegue o bloque? O bloque persegue o que persiguen moitos outros galegos e a teremos unha representación de esquerda, de verdade. De esquerda mirando cara dentro deste país, posto que non temos dereita neste país que mire cara dentro deste país, non temos dereita nacionalista. Entendendo o nacionalismo como a constatación de que somos un feito singular, de que somos un pobo, somos unha xente, chamalle región, chamalle nación, é igual, matria, patria, é igual, é dicir, pero que temos unha problemática, temos dereito a defendernos e a ver o mundo a cando os outros por unha ventana distinta, sin seremos millores nin peores, pero somos nós. Entonces, si conseguimos un grupo parlamentario que defenda esas peculiaridades e que defenda os nosos sectores productivos, que nos defenda a nós, pois a min vale, poña as siglas que poña. Mais esquerda ou máis nacionalista? Eu non concibo o nacionalismo sin a esquerda, non concibo a esquerda. Pero antes falabas de que en Galicia non hai dereitas nacionalistas, quere decir que noutros territorios sí que as hai. A ver, eu falo, bótome a falar galego desde a miña carreira, outra vez, porque me sinto de esquerda, e porque quen está oprimido neste país é a xente que fala galego naquela época. Eu non concibo ser nacionalista sin ser de esquerda, e non concibo ser de esquerda sin ser nacionalista, porque as dúas cousas van unidas. É o meu povo, é a miña xente, é a xente que sofre e que sufriu a historia, e é esa xente a quen non pretendo salvala, porque nós non salvamos nada, pretendo andar con ela. Simplemente. Leticia asinte moito, a pesar de que, insisto, non compartide xeración, as vivencias que Mini poido ter nesa época na que o galego estaba perseguido non corresponde ca túa vivencia personal, a pesar do cal, concordas con el? A ver, hoxe en día, afortunadamente, non está perseguido dun xeito legal, pero sí que é certo que aínda en certos ámbitos está un pouco marxinado ás veces. Por exemplo? Bueno, pois, dentro da miña vida cotidiá, según en certos lugares, moito máis nas cidades ao mellor que nos povos, pero moita xente que renega do galego porque pensa que o galego é con perdón, é de xente que non ten cultura, e é ao revés, o sea, non ten, bueno, é ao revés non, que digo que o galego en sí é cultura viva, cultura do noso povo, e creo que debemos coidar, non impoñer, pero sí coidar, debemos mimalo, porque é parte da nosa diferenciación, é algo que nos une como povo en sí. Bueno, falamos do que está plantexando o bloque nestes intres, nestes momentos tan complicados, neste momento político, bueno, no que están cambiando tantas cousas. Imos, xa para rematar o plato de informativos, para que xa nos conte un pouco cales son esas propostas que pasan por esa candidatura que se chama de Unidade Popular para a seguinte cita electoral, a máis inmediata que temos, que esas eleccións xerais do mes de novembro, máis ou menos. Adiante, Uxía.
Pois 3 anos despois da Asamblea de Amio e cunhas eleccións, como dis, Xerais a volta da esquina, parece que chegou o momento de volver a unir as pezas do puzzle co obxectivo de que o nacionalismo galego non quede sen escanos en Madrid. O formato da Marea funcionou e o BNG tende agora a súa man. Postos a compartir esa proposta e a poñernos de acordo con todos aqueles que compartan este obxectivo. Non é cuestión de quen é o que lidera esa iniciativa, ten que ser unha iniciativa de todos aqueles que compartan esos obxectivos e que queiran poñer todo o seu caudal, todas as súas enerxías, todas as súas forzas para conseguir que en novembro Galiza teña unha gran representación en Madrid. O nome desa candidatura, obviamente, será decidida no seu momento. O BNG aprobou xa promover unha candidatura galega de unidade. Eles mesmos falan de prescindir das súas propias e históricas siglas. Os seus posibles compañeiros, en cambio, xa advirten a formación frentista non pode liderar o proceso de cara a estas eleccións xerais. Temos que ser cuidadosísimos de que non pensen que agora os partidos imos intentar capitalizar ou erixirnos os directores de orquesta do proceso aquí diante. Non pode ser. É certo que se dá esa marea galega ten que surdir da baixo arriba, paseniñamente, pouco a pouco, e que ninguna organización política pois pode capitalizar isto que temos entre as mans. Eu creo que non pode surdir máis alá de que, de que nos apoyemos ou animemos calquera tipo de acción de confluencia. As organizacións partidarias teñen que xogar outro rol, teñen que poñerse a un ladiño e, dende logo, empurrar ese proceso, pero non ser o protagonista dese proceso. Y yo no vería mal que existiera una posibilidad de que Podemos, otra cosa, fuera la papeleta que apareciera, por un lado, en Galicia, pues sí sería partidario de una confluencia en términos de unidad popular de esa manera. Veremos en que queda todo iso finalmente se as eleccións xerais volven a unir o nacionalismo fragmentado. Pois graciña, Xuxía. Leticia, que pensas ti que vai pasar con carácter inmediato? Estamos falando desa proposta que parte do Bloque Nacionalista Galego. Hai quen considera que o Bloque non está nestes momentos na posición de liderar ese proceso. Ti que pensas que vai pasar ou que che gustaría que pasara de cara ás eleccións xerais? O que me gustaría é que Galiza non perdese a súa representación en Madrid. Temos claro que nós o que pretendemos é conseguir ese feito, non? Que Galiza teña un grupo parlamentario en Madrid que poida defender os seus intereses e os intereses do pobo galego. Entón, esa é a nosa premisa. Creo que nós non impuxemos a ninguén liderar nada, nin moito menos, simplemente nos estamos ofrecendo a participar de unha confluencia de forzas da esquerda que teñan o punto de referencia a Galicia, non? E, nada máis, sin pretender nada máis. Ao contrario, o BNG é unha organización asamblearia que ten xa unha estructura que pode axudar a conseguir apoios, nada máis. Falas de representar os intereses de Galiza no Congreso dos Deputados. Os deputados do Partido Popular, os deputados do Partido Socialista non representan os intereses de Galiza, me refero aos deputados galegos deses partidos. A ver, eu entendo que vendo as decisións que se toman e despois, cando hai un tema, pois, por exemplo, en Bruselas, non vamos a falar de Madrid se queres, pero falamos en Bruselas que temos unha deputada que é Ana Miranda e, por exemplo, eu que son de Porto de Mar, o tema do xeito, a única forza política que defendeu que o xeito era un arte que non arrasaba o mar, que era un arte tradicional e artesanal, foi o BNG, cunha deputada que non está ni sequera a tempo completo no Parlamento. Entón, podo decir que creo que os intereses de Galiza os representa o BNG. Tamén, cando foi o tema dos preferentistas, digo porque xente de Moaña en concreto acudiu convidada ao Parlamento en Madrid por as nosas deputadas e non por outras forzas políticas que teñen máis representación. E en Bruselas pasou exactamente o mesmo. Entón, eu entendo que o BNG ten sempre a mirada aquí e me gustaría que o que sucedese a partir das próximas eleccións xerais fose que
unha forza política centrada nos intereses de Galiza tivese máis representación para axudar realmente ao pobo galego. Mira, hai quen opina que esa proposta de Vence de participar nesa candidatura de confluencia popular, digamos, é un síntoma de debilidade por parte do Bloque que non estaría poñendo encima da mesa si o momento político do Bloque non fora delicado. Non sei que pensas ti. Eu creo que non. Se o Bloque estivera, bueno, pois como estivo no seu momento, na época que estaba por enriba do PSDG, ti pensas que o Bloque estaría facendo esta oferta de confluencia? Eu creo que os tempos marcarían esa oferta. Os tempos de hoxe marcan esa oferta. Os tempos de hoxe marcan unha nova viraxe. Eu creo que a proposta de Vence non vai a liderar nada. Cando dice de prescindir das siglas, eu creo que é unha oferta xenerosa que había que sentarse a pensar, esquecendo, tragando as palabras que se dixeron demais moitas veces na confrontación política, non? Pero se o que temos como norte é o beneficio deste noso país, eu creo que hai que esquecer esas historias e sentarse a dialogar. Eu creo que debía de haber algo máis de boa vontade por parte das outras organizacións. De boa vontade, non digo que teñan mala vontade, pero creo que van sendo horas de que nos sentemos a falar de política en serio, deixemos as capeliñas, deixemos todas esas historias. Vence, eu sei que o fai xenerosamente, porque outro día estuvemos discutindo, e ademais discutindo na Asamblea de Alcaldes. E unha das cousas que se lle dixo por parte de moitos alcaldes foi iso, é dicir, abre canto poidas, eso sí, sin perder as nosas señas de identidade. Evidentemente queremos un grupo parlamentar galego. Faltou diálogo cando se conformou esa candidatura que se chamou Alternativa Galega de Esquerdas? Falou diálogo? Faltou diálogo? Non o sei. A verdade non o sei, era algo que viña masticándose. E algo que lle pasa... Porque ti falas moito dos alcaldes, hai moitos alcaldes que participaron desa historia e ao final uns acabaron nun sitio e outros acabaron noutro, non? Esa é a grande desgracia, ese é o grande problema que temos, pero teremos que solucionarlo alguna vez. Manuel, faltou diálogo? Pois non, sei, non estaba. Eu entendo que se farían os esforzos posibles para esa confluencia. Non sabría dicirche. Eu estou seguro que dende o BNG sempre se pon e máis en canto a diálogo e querer ir máis alá, buscar unha solución, bueno, eso vai... E algunha vez, falo para os tres, dende a Asamblea de Amio, en todo aquel proceso, algún de vos dubidou? De que? De seguir no Bloque ou marchar? Non. Non. Bueno, empezo por Roberto a escoitar preguntas. Vamos. Se me permites facerlle unha pregunta a cada un deles. Sí, por suposto. Formula as preguntas e logo me contestades, se vos parece. As preguntas son breves. Para Xosé Luis, a pregunta é, Xosé Luis, tú perteneces a un partido que ten 2 concelleiros, o Partido Popular ten 5 e o Partido Socialista ten 4. Che parece que é representativo que o que ten 2 goberne un axuntamento onde hai 11 concelleiros? Esta é a pregunta. Non che parecería máis lóxico que houbera gobernado, tendo en conta que hai unha coalición de esquerda ao Partido Socialista que ten 4, é dicir, que ten o doble dos que tes ti? Esta é a pregunta. Para Manuel, que en realidade é unha pregunta para os tres, pero xa formulou a ti, pensades que ten senso, esta é unha pregunta global, diríamos, non? Que siga existindo a estructura municipal que temos en Galicia, que en realidade é a estructura municipal que temos en España, con 8.122 concellos, en Galicia 315 concellos, se non me equivoco. 14. 315, creo, non? Xuntouse. 314. Xuntáronse... Bueno, sí, se xuntaron. Estou, claro, con esa gran fusión que cambiou o signo dos tempos. Foi a fisión nuclear. A fusión esta que cambiou o signo dos tempos. Efectivamente, sí. Oza cesuras. Ten sentido que chegamos con a estrutura municipal como a que temos. Vosotros representades ben esa Galicia de concellos pequenos, non de concellos moi reducidos. Non tería máis sentido, desde o punto de vista da política, da administración eficiente dos recursos públicos, proceder a facer o que se fixo en toda Europa, que foi concentrar concellos e reducir de unha maneira sustancial os concellos. E unha pregunta para Leticia, que a ver como a formulo. Leticia decía fai un momentiño que a aspiración é que Galicia non perda a representación en Madrid. Galicia non vai a perder a representación en Madrid porque tería que modificarse a Constitución e a lei electoral e quitar os diputados que ten. Galicia ten 25 diputados e, por tanto, hai 25 diputados galegos en Madrid, non? A pregunta é, relacionada con isto, Leticia, por que razón crees tú? É unha pregunta, non é unha afirmación. É unha pregunta que ten un pouco de capciosa, pero é unha pregunta. Por que razón crees tú que esos diputados que representan tan mal a Galicia,
que representan tan negativamente a Galicia, que non teñen amor a Galicia, ou teñen menos amor que vos, que non están fixados en Galicia, ou están menos fixados en Galicia que vos, levan ganando eleccións desde fai 40 anos en Galicia en democracia. É dicir, hai eleccións en Galicia desde os anos 1977, se celebraron eleccións xerais, eleccións autonómicas, eleccións municipais, e os dous grandes partidos, o Partido Socialista e o Partido Popular, levan ganando sistemáticamente as eleccións. Levan ganando sistemáticamente as eleccións desde fai 35 ou 38 anos en unha elección tras outra elección. Poderíamos sumar cantas, se cadra, pois son 20 tantas ou 30 eleccións, se cadra hasta máis eleccións, sumando municipais, autonómicas, xerais. Por que razón esos que o fan tan mal, que representan tan mal, que queren tan pouco a Galicia ou que queren a Galicia moito menos que vos, ganan, e vosotros, que sodes tan amantes do país, que estades tan centrados no país, perdedes de maneira sistemática de fai 40 anos? Empezamos por ti, Leticia. Bueno, primeiro puntualizarche que Moaña non é un concello pequeno, Moaña xa ten casi 20.000 habitantes, digo. Bueno, sei que o coñeces. Seino ben que non é Boimorto nin é Muras, que é máis grande, é casi tan grande como a Estrada, o sea que imagínate si é grande, non? Isto é casi tan grande como a Estrada, non? Non, o que quero dicir que cadra nunha ordenación municipal coherente, ni sequera un concello de 20.000 habitantes tería sentido, tería máis sentido agrupar os concellos. O menos, por exemplo, no Morrazo temos a mancomunidade do Morrazo, que sabedes que... Pero esa non era pregunta para ti, esa era pregunta para Non, é que por puntualizar que Moaña non é un concello pequeniño. É unha pregunta que está feita con máis mala uva. Sin problema, porque bueno. Porque che toca, porque ti fixeches esa afirmación, non por nada personal, que por suposto non é nada personal. A miña afirmación, o que eu quería expresar, en primeiro lugar, é que realmente os demais deputados e deputadas que representan a Galiza no Parlamento, por suposto que están representados, pois obedecen a uns intereses non de Galiza, sino estatais, non? Roberto Bortecho, porque a xente os vota? Sinceramente, entendo que son aparatos políticos moi grandes, que arrastran a moita xente, e entendo que hai moitas persoas que se poden identificar con eles, porque ao mellor non teñen ese sentimento nacionalista, ou aprecian outras cuestións. Nós o que temos claro é que o noso punto de vista debe ser defender os intereses de Galiza sempre e o pobo galego. Entón, eu o que digo é que realmente eles non responden sempre co mellor para Galiza. Non apostan por Galiza firmemente como facemos nós. E os cidadãos non se dan conta deso. Ao longo de 30 anos non se dan conta deso. Non, haberá xente que se dea de conta, pero que persiga outras metas. Eu non podo... Ou que non coñeza a maneira de facer política do BNG tan plenamente como para darnos a súa confianza. A mellor temos que empezar a ter máis minutos nos medios como hoxe, non? Para poder explicarlo. O BNG estivo no goberno da Xunta, quero dicir que chegou a gobernar o país, non? Chegou a gobernar o país, quero dicir que tivo poder institucional, non? Sí, é certo, pero bueno, hai momentos políticos que se van definindo. A ver, que Mini Champe pide a palabra. Sí, porque eu creo que é complicado. A ver, é sempre a mesma pregunta, é sempre a mesma historia. É dicir, a nosa xente, somos xente moi fiel. Aquel que che fai un favor, gardaslo sempre e correspondes. Neste país, no medio rural, correspóndese co voto. Aínda que o teu sentimento político e o teu sentido común despois te leve a precisar outra forza política. Porque onde perdedes é no medio urbano. Sí, pero o medio rural... A xente non agradece nada. Sí, non, o medio urbano é outra historia. Pero aí é onde perdedes. Sí, pero estou a falar do medio rural, onde non hai maneira de arrincarlle votos ao PP, á dereita de sempre, é no medio rural. E date de conta que parte da ciudadanía é rural, de extracción rural, e é de conciencia rural. É dicir, ti hoxe meteste nos arrabaldos de Santiago, mesmo en Arteixo, e a conciencia e a maneira de velo o mundo sigue sendo rural, queiras non queiras, ainda que se leven 30, 40 anos aquí. Os rapaces van vestidos como Nova York, Sí, pero os pais non. E van con mesmos patins con Nova York, e ven a mesma televisión con rapaces de Nova York, e leen os mesmos libros, e andan en internet nos mesmos sitios. Pero os pais non, e ti sabes que cando se conforma... Os que teñen 40 anos tamén, Mini, tamén. Non tanto. Pero a pregunta que che facía era outra. Sí, metínme porque é algo... Non, é que é algo que levo observando. É dicir, ás veces pregúntaste, é dicir, en Boimorto pregúntome por que moita xente decía usted é o noso alcalde, pero romper ese pero é o difícil. Sí, eu sei no que é difícil. E é algo que ti non entendes, pero logo que teño?
Non, é que usted vai, claro, vai con esa formación política, pero que queres, que me disfrace? Eu son nacionalista, son de esquerdas e estou no BNG porque teño que estar aí. É dicir, e admite, é dicir, no meu partido non hai Blesas, non hai Rodrigo Ratos, non hai esta xente, de momento. É dicir, ao mellor se conseguimos o poder á mesma altura que ten... Non sei, é mi igual. Preguntaba antes, Mini, non, é que temos que ser realistas. Si preguntabache, Roberto... Preguntabache unha cousa que creo que ten importancia. Ten importancia, eu explico, aínda que non é fácil. Claro, supoño que non é fácil, porque é difícil de que... 2003, entramos 3 partidos, é dicir, unhos independentes, o PSOE e un do BNG, a formar goberno. Diseñase un novo modelo de concello. Ese modelo trabállase duramente, pola miña parte, traballo duramente, é un goberno completamente estanco, é dicir, vamos a por todas, e o que ten 4, independiente, capitaliza todo ese traballo, saca a maioría absoluta na segunda legislatura. A oposición que fai o BNG é unha oposición constructiva para que eso se leve a cabo porque cree perfectamente. Terceira legislatura, que é a última, 5-5, e o BNG no medio. O BNG abstense para que, goberna a lista máis votada, que é a do Independientes PSOE, empezan a producirse xa certos devaneos, certas historias que, esas cousas que pasan cando ti gobernas máis de 8 anos. E entonces, chegado este momento, o PSOE monta unha candidatura a última hora, de presa, e é unha candidatura non é que non teña calidade, sino que ten serios problemas. Entonces, o BNG non se aventura nun goberno de coalición. Pero que te vai a meter a ti na alcaldía, Perdóname, non se aventura nun goberno de coalición se non ten o timón dese barco. É dicir, é a condición... Pero tú crees que son moi representativos. A ti houberache parecido normal que en Pontevedra... Ti crees que é representativo que cando se negocia, non é o caso de Boimorto, pero noutros sitios se poñan cartos e dedicacións polo medio. Non, pero claro que non, eso é unha sinvergonzonería, non é un problema de que sea representativo. E podemos falar, mañá podemos falar de algo máis. Ese é o Código Penal, non, pero deixame Pontevedra. A ti houberache parecido normal que sacando o resultado que sacou o alcalde de Pontevedra lle hubieran quitado a alcaldía pactando 7-5, non sei quen era un que tiña outro. Non se atreven. Bueno, non se atreven, claro. Non se atreven, claro. Hubierache parecido democrático, hubierache parecido razonable. Eu podoche decir que o que nós fixemos é absolutamente democrático, con absoluto respeto. Non, que democrático, se eu digo que é representativo. Mañá vasme entender o que estou dicindo, vale entender. A ver si sei algo do que vai pasar mañá. Eu teño por aquí moita xente que está vendo o programa que me mandan información. Estás convencido de que vas a acabar estes 4 anos como alcalde ou vas ter algún susto? Estou convencido de que vou facer o traballo mentre se me permita. E vou non facer cos compañeiros do PSOE. Se hai mafia polo medio e se hai tamallazo ou baladazo polo medio, non me importa. É dicir, alá cada quen co seu concepto da democracia e co seu concepto do municipalismo. Eu sei que estou na alcaldía cunhos compañeiros e estamos para traballar, e empezamos a traballar. O resto non me preocupa. Alá cada un coa súa conciencia co que fai en política. Porque en política non é negocio. A política é ideas e dar resultados. Pero posibilidade de facelo, se non tes a posibilidade de facelo... Se tens que facer unha aposta, Mini, apostas a que comes as uvas como alcalde de Boimorto? Non vou facer apostas. Coa política non se pode facer apostas. Simplemente che digo que eu estarei aí no meu lugar desde as 9 da mañá hasta as 3:30, 4 da tarde, e en outras horas tamén, estarei hasta que se me permita. E se non se me permite máis, non teño problema ningún. Eu non vou cobrar sueldo de alcalde. Se eu fora veciño do Concello de Boimorto, estaría un pouco preocupado, escoitándote falar. Vamos a ver, eu non vou cobrar, teño a miña pensión, estou prexubilado, non vou cobrar un céntimo do Concello, non vou cambiar de coche posiblemente, a non ser que me deixen a estacada con 315.000 kilómetros. Por lo tanto, non fagas aposta con eso, non teño interés ningún, non teño interés ningún en estar, interés personal, teño un interés de servicio, que é representar a miña asamblea, a xente que está detrás, e representar unha nova ilusión compartida coa xente do PSOE. E alá, cuidados, cada un, si estamos falando de mafias e de historias, alá cada un que iba a decir un refrán galego, pero non o digo. Non, a verdade que estamos... Terás que representar a todos os veciños, porque eres alcalde de todos. Por suposto. Estou para gobernar cos compañeros para todos. Estamos dibujando todos os sitios un xeito de facer política no rural que estaba enlazando que decías ti ao principio, Manuel, co que estás dicindo ti agora, de mafias, de tamallazos...
Como funciona a política no medio rural? Manuel, pregunto a ti. Funciona tan mal? Sabemos que existen os carrexos, por exemplo, cando se trata de ir votar, pero está tan prostituída a política municipal? Eu podo falar da experiencia que eu tiven e, bueno, a vida municipal é dura. Cando estás na oposición, estás en minoría, non tes, neste caso... Sí, pero fala un pouco da xestión. Hai moitos abusos por parte do poder? Os controis, ao meu parecer, non son os que deberían ser. Eu sufrín, nese sentido, pois, un inferno, con costes persoais, con dificultades... Polo feito de ser concelleiro do Bloque. Polo feito, e máis se eres concelleiro do Bloque, claro. Xa tes unha cruz en riba e, bueno, che fan a vida imposible. Polo menos no meu concello. Pero, por exemplo, que che fan a vida imposible? Bueno, poñerche, a mí no meu caso, os plenos duraban 5 minutos, 3 minutos. Ti chegabas ao pleno, facías algunha crítica, normalmente nos, donde estamos, sempre somos críticos, pois se é o Partido Popular ou PSOE, sempre somos críticos ca maneira de gobernar. No meu caso, o señor Isán, te retiro la palabra, se acaba el pleno. Si quieres algo, pasas por el ayuntamiento. Solicitabas determinada información que se debería ter debatido no pleno e te estaba esperando el ali na... Bueno, no noso concello temos unha barra e xa estaba el esperándote, entonces era un... Como no oeste. Un sufrimento, máis ou menos, máis ou menos. Se falabas incluso de costes personais, quero dicir, esta foi unha denuncia que fixo Vence durante a campaña electoral, mesmo facendo esa proposta simbólica, esa candidatura simbólica de encabezar a lista por avión. É complicado, dende o punto de vista personal, no rural galego, militar en determinados partidos políticos? Creo que se deducía un pouco da denuncia de Vence. Eu entendo que sí. Difícil, non, moi difícil. Leticia, ti asintes? En Moaña, efectivamente, non é Boimorto, non é, perdón, Muras, ten bastantes máis veciños. Non, en Moaña hai un apoio popular ao BNG e maioritariamente a xente de Moaña e do Morrazo é de esquerdas, tradicionalmente, non? O que sí podo falar é de maneiras de gobernar que se poderían cuestionar. Nos, por exemplo, en Moaña levamos 4 anos sin un orzamento adaptado. Unha das cousas urxentes que temos que atallar é iso, adaptar, facer un orzamento para 2016 que recolla as necesidades actuais do Concello, porque senón nunca pode sacar para adiante financieiramente. Para min iso é unha neglixencia política, é dicir, deixadez de funcións. Tampouco se sacaron a concurso público partidas de gasto do Concello nas que a lei te obriga cando pasas de 18.000 euros do orzamento e se duplicaba esa cantidade e non está sacado a concurso público, tamén unha das nosas prioridades. Tamén te obriga a lei a convocar, bueno, nós temos un regulamento de participación cidadá moi avanzado e bueno, e recolle pois cousas como convocar o Consello Escolar polo menos unha vez ao ano para escoitar as demandas das nais e dos pais e da colectividade educativa. E tampouco se reuniu en 4 anos. Isto quere decir que se gobernaba a espaldas das persoas e que se gobernaba tapando cousas. Entón, agora, cando entras no Concello, te das de conta de todas estas cuestións. Unha cousa é gobernar de espaldas a xente, que é grave, e outra cousa é incumplir a lei. Son cousas distintas. Sí, pero de esas neglixencias te estou falando. Para min non facer un orzamento en 4 anos é unha neglixencia. Gonzalo. Bueno, en primeiro lugar, darlle a noraboa aos 3 alcaldes, alcaldesa, que saen elexidos. A partir de aí, eu quería facer unha reflexión non tanto de carácter, inda que evidentemente entendo perfectamente o que aquí ten reflexado especialmente o alcalde de Muras con moita claridade sobre cal é a presión que ten tido a esquerda e o nacionalismo en particular en moitas cidades, en moitos povos especialmente pequenos da Galicia máis rural para loitar contra o Partido Popular. Pero é certo que o Partido Popular ten afundido o seu resultado electoral nestas eleccións municipais, é un cambio histórico que, por tanto, hai oportunidades para os 3 alcaldes do BNG que co apoio do... Como? Que non en Boimorto. Perdón? En Boimorto mantivo. Bueno, mantivo aínda subiu. Pero en todo caso hai a suficiente maioría en frente para que ti, inda coa sexa con menos concelleiros contra forza, sexas alcalde. Decir que, porque xa tamén é certo, decir, a posición destes alcaldes que aquí temos reflexan como está o escenario, que o Partido Popular perde as maiorías absolutas, pero as alternativas son alternativas que xorden de gobernos de coalición, con apoios nos 3 casos do Partido Socialista, e que, polo tanto, teñen que facer tamén unha lectura adecuada a estes gobernos de coalición e o propio nacionalismo do que quere facer co país e co seu futuro, porque ten habido erros, e tamén na cuestión dos símbolos,
Eu diría unha cuestión, non creo que debamos entrar no conflito terrible dos símbolos. Imos falar dos símbolos enseguida. Iba a falar unha referencia a cuestión, bueno, por pues, favor. porque Non creo que teñamos que convertir iso no centro da xenda porque é un erro. Pero sei que ter, porque decía Leticia, bueno, por 5 minutos se converte nunha gran polémica. Hai que ter moito cuidado con eses 5 minutos porque ás veces sin que ter a intención, e non evidentemente que alguén teña acastelado no despacho non lle suponga a ningún cidadán nada que lle arrepíe, pero ás veces pois o efeito de retirar as bandeiras pois pode tamén xerar esta certa confusión, en especial cando os alcaldes aquí temos, ou a alcaldesa de Moaña, ten tamén que ser consciente de que o seu sentimento nacionalista lexítimo non é tampouco o da inmensa maioría do electorado de Moaña e que, por tanto, o despacho é o no cal el traballa, pero é o despacho que debe tentar representar o conxunto da alcaldía. Non estou facendo con eso unha crítica, porque en Moaña siguen ondeando as bandeiras tanto a do Estado como a da comunidade autónoma, e que é o que establece a lei, e, por tanto, pero sei que ter certo tacto cos símbolos para non cometer erros. Sobre a cuestión máis xeral, o discurso que teño oído por parte dos tres alcaldes é o discurso que creo que podría ser o mesmo que tivera o BNG hai un ano, 2 anos ou 3 anos, o cal por unha parte dá unha certa coherencia ao BNG, pero creo que tamén é un síntoma de como o BNG todavía non está afrontando os retos que ten por diante. É dicir, non hai respostas a como plantexar unha batalla no escenario urbano, que é onde ten a súa grande pérdida dos votos, e o escenario de defensa do nacionalismo, que na loita dos pequenos concellos é algo que ten sido tradicional, que agora ten tido máis éxito polo caído do PP, pero iso non vai a chegar. E iso a estrategia que plantexa vence para o BNG. Eu creo que o BNG está preocupado porque pode perder a representación en Madrid. Non xa o grupo parlamentario, que non, é dicir, a propia representación. Non teño claro o que plantexa, porque o que dice as nosas siglas non son fundamentais, pero eu creo que a estrategia que plantexa é a mesma estrategia que ten plantexado antes, é dicir, unha estrategia con axentes que sexan do nacionalismo galego, pero que exclúan os outros socios que ten outra parte do nacionalismo galego nas mareas, que é a xente que está máis vinculada á Esquerda Unida e a outras forzas. E se esa sigue sendo unha barreira, o BNG está plantexando unha renegociación, pero sin artellar claramente unha cuestión. Decía o alcalde de Boimorto unha valla pregunta, que el sentíase moi cómodo na casa común do nacionalismo, pero en certo senso eu creo que ten que haber unha autocrítica para entender que esa casa común deixou de ser casa común para os que estaban e non están. E que a estrategia de recuperalos non pode ser simplemente plantexarlles, oigan, ou vostedes abandonan os novos acordos que teñen as mareas, ou se vayan a confrontación. Se vai a confrontación, que pode pasar? A ver, é certo que as mareas teñen moito... O Bloque Nacionalista Galego, en términos cuantitativos, ten un resultado notable. Volve a estar en 200 e pico mil votos nas eleccións municipais. Algo que non... Pero tamén é certo que vos sodes alcaldes tamén porque as mareas, nos vosos concellos, non chegaron a ter a implementación que empeza no escenario urbano, pero... Non somos as mareas dos nosos pequenos concellos. Vale, pareceme ben acordo. Pero organizativamente, é dicir, é un xogo dialéctico que me plantexas. É dicir, é un xogo dialéctico. Non, o que sí é certo é que en Moaña, por exemplo, non hai unha organización política que se chame Mareas, que se presentar as eleccións municipais. Porque se agruparon con nós dentro do BNG. Bueno, é un plantexamento que, como vexamos... Podo garantir, pola xente que conformou... Vou un contraexemplo, para mostrar que non. Neste escenario, Ague ten un escenario de conversión en mareas. Cando hai eleccións autonómicas, nos vosos concellos, Ague ten un número de votos que o BNG non representa. E, polo tanto, esa forza, esa sensibilidade existe cando hai oferta política que representa. E o BNG ten que ser consciente de que o risco é que se se vayan as eleccións xerais nas que esas mareas plantexan candidaturas de carácter provincial, en Moaña, en Boimorto, en Murás, poderán votar tamén algo que agora non poden votar. Eu diría, a mellor, pode facer discurso... Pero incluso esa disolución das siglas obedes tamén para unhas eleccións galegas? Eu diría unha cousa, para fazer a pregunta, igual eu estou errado e asumo que a resposta sexa negar o meu plantexamento, que igual non é converto, pero eu creo que non deberíades máis que negar algo que creo que a maioría parte da población accede, facer algún tipo de autocrítica e de estrategia nova para intentar evitar un resultado electoral que é posible e que a propia dirección do BNG percibe como posible e fai reaccionar. Non está sendo demasiado conservadores na estrategia do nacionalismo que se quedou no BNG e non suficientemente abertos a un futuro? Plantexo con carácter positivo. En Boimorto, a asamblea que temos hoxe son 31 persoas, das cales afiliados somos 2. E novos son 20 algo. É dicir, eso quere decir que a marea en Boimorto somos nós. Ben, iba a decir unha maldade, pero eu lembro a primeira entrevista que lle fixen a Xosé Manuel Beiras aquí, xusto despois de Amio, dixo, o Bloque son eu. E xa non estaba no Bloque. Foi as eleccións e foi máis Bloque que o Bloque. E tede cuidado con iso de que porque ao final son os votos. Non, estou falando de Boimorto e estou falando de hoxe. Mañá non sei o que sucederá, porque tú sabes que isto ten... Vai a ben. Eu sigo dicindo o mismo, é dicir, creo na proposta xenerosa de Vence e do BNG. Xenerosa quere dicir no sentido de perder
as siglas e perder moitas cousas. Tamén con Esquerda Unida, por exemplo, nun frente de coalición, pregunto, para aclarar o que estades dicindo, porque... Non sei hasta que punto se pode chegar. É dicir, isto é cuestión de falalo. Pero ti personalmente estarías aberto, por exemplo, como alcalde, como militante histórico do BNG, non vexo que teñas unha posición pechada a decir en ningún caso. Estás aberto por lo menos a falar. Depende, teríamos que falar. A política é diálogo. A política é confrontación confrontación e diálogo. distinto que se ten percibido ás veces por parte de certos sectores do BNG que ese negan... talante hai no BNG. Olvídate, decir, o talante de apertura hai no BNG. Pero o planteamento evidentemente non en se vai a Esquerda Unida, non. Eso foi a negociación. Non sei se estás aberto por lo menos a Ernesto, veña, axiña. A Roberto le dejaste hacer 3 preguntas. Pero fueron... Sí, pero yo las hice muy rápido. No, perdona, pues yo también las voy a hacer muy rápido. Mira, 3 preguntas de Roberto fueron más cortas que una pregunta de Gonzalo. Eso siempre. No, vamos a ver, están a decir, si vou facer un a cada un, se me permites, Fernanda, están a decir que estaban a resaltar o difícil que é pertenecer ao bloque e a presión que se exerce sobre eso. Home, hai un dato, Leticia, moi significativo, é dicir, nun despacho judicial de Lugo durante 4 anos estuvo presidido por unha foto do Papa Boitila, e non pasou absolutamente nada, o sea, que tedes que andar con cuidado deso porque vos van a marcar absolutamente eso. Pero, precisamente desa marcaxe, eu non sei se sodes conscientes de que as axudas e as inversións das administracións que non están en máis do bloque, quero dicir, diputacións, Xunta de Galicia e Goberno Central, pois non van a ser probablemente o suficientemente importantes para que poidades levar a cabo moitos dos vosos proxectos, é dicir, que ides ter unha carencia importante. A pregunta era como pensades solventar eso. Confieso que en Muras empecé a dar las primeras patadas a los balones, o sea, que quiero decir que... te llevaron muy lejos, como sabemos todos. Quiero decir que estoy muy orgulloso y muy contento de conocer a Manuel, y por eso le voy a hacer una pregunta. Vamos a ver, Manuel, ahora parece que con este nuevo estilo de gobierno, que se pretende, bueno, romper, rachar con unha forma de facer política, se pretende a integración da cidadá. Eu, a ninguén de vos, nin durante a campaña, nin agora, vos escoitei falar dos referendos cidadáns que tanto se levan noutros países, o falábamos aquí un día, ímos facer unha consulta para ver que aposta a cidadanía por tal. Eu non sei se nos vosos plans, no teu caso sería moi fácil, porque é un referéndum con 600 persoas, é dicir, casi o faz rapidamente. Respecto a Mini, hai un intelectual en este país que lle chaman el Bigotes, recordades e tal, que lle dixo a outro intelectual que se chamaba Francisco Camps, mi amiguito del alma. Bueno, Mini, que é un dos meus amigos del alma, le vou facer unha pregunta tremendamente sinxela. Mini, dentro da reestructuración administrativa que todos reclamamos neste país, que facemos cas diputacións? Rápidamente, Mini. Que facemos? As diputacións, en principio, hai que adelgazalas e hai que acabar con elas. É dicir, eu penso que o BNG está nese camiño. Por qué? Porque non se entende que haxa tantas administracións para o servicio do cidadano. É dicir, porque eu non creo que seña coherente que teñamos os alcaldes teñamos que estar mendigando constantemente aquí e alá e na outra porta e na outra porta. Ti podrías gobernar hoxe Boimorto sin a Diputación? Non, evidentemente que non. Pero apañámonos bastante ben, É dicir, con Diputación non amiga... pero despois o bloque participa das Diputacións. Eu creo que terá que participar. Outra cousa é que se plantexe duramente o adelgazalas e acabar con elas. En estes momentos estamos. A ver, Manuel, a pregunta que perdón unha cousa. Recórdoche que Boimorto está saneado económicamente e que temos superávit como para poder traballar. E non fomos moi ben tratados nestes últimos 4 anos. Sin embargo, eu creo que moitas veces non é cuestión de diñeiro, é cuestión de vontade política de facelo ben, de administrar, porque nós non vamos facer ningunha revolución, vamos a xestionar o público e xestionalo decentemente. A ver, Manuel, pido vos respostas cortas, por favor. No noso caso, a cuestión económica, somos un concello que ten un orzamento alto, máis poderíamos ter, é certo, é dicir, viña en camiño un decreto eólico, en Muras sopla moito vento, máis parques eólicos poderíamos ter, pero, bueno, entrou o PP, mandou parar, bueno, hai unha sentencia do Tribunal Supremo a semana pasada
que di que foi todo ilegal. Perdimos aí unha gran oportunidade. Nos nese sentido, comparto o que dice Mini, a nosa deputación, no caso concreto, sería a de Lugo, sería prescindible. Respondendo un pouco tamén o que decía Roberto, eu creo, dende o BNG o plantexamento estamos ao servizo das persoas. Non podemos poñerlle un precio á atención ás persoas. Eu teño parroquias que para chegar á capitalidade do concello tardan media hora xente maior, non lles podemos decir, suprimimos o concello, como xestionas... Leticia, a túa pregunta. A ver, imos avanzando. Sí, perdón. Con respecto á pregunta que me facías, a ver, eu entendo que as axudas e inversións, como distís, que nos podan chegar a enviar desde outras administracións, que realmente xa esta mesma pregunta é dar por feito que estas administracións, segundo a cor política, actúan de un xeito ou de outro, polo tanto, clientelares, non? Entón, o que temos claro desde o BNG e desde o BNG Asambleas Abertas de Moaña é que os cartos son públicos e, polo tanto, que o que se debe primar son as necesidades realmente dos concellos e das inversións realmente que haixa que acometer, non? E, sobre todo, primar as persoas. Eu, pois iso, a primeira media falábamos que era implantar os comedores escolares para evitar que os nenos en risco de exclusión, os nenos e as nenas, non, en risco de exclusión social, pois quedaran os meses de verán sin ter acceso a ese servizo. Pois, ao mellor, o Concello podería ter destinado esa inversión noutra cuestión, non? Bueno, deixademe que avancemos un pouco, quero compartir con vos este asunto que está formando parte da actualidade dende que onte Pedro Sánchez, como saben, confirmado xa candidato do Partido Socialista a presidencia de España, participaba nese acto no Circo Price de Madrid con un evidente aroma americano. Que pasou nese acto? Pois xa o saben, unha bandera de España descomunal detrás del, imprimiendo carácter a ese acto. Imos velo. Todo estuvo medido y pensado al detalle, todo para dar la imagen más presidencialista de Pedro Sánchez. Traje oscuro, camisa blanca, corbata roja. Su mujer a su lado, cómplice en todos los gestos. Escenografía muy americana y de fondo esa gran bandera de España. La sorpresa en la coronación de Sánchez. Hoy toca explicarse. Es la bandera que me representa. Es la bandera que quiero que siga representando a mis hijas. En fin, yo me siento muy reconocido en ella y creo que además la izquierda tiene que reivindicar también el papel que tuvo durante la transición. En un partido de raíces republicanas donde muchos no se sienten cómodos con el abuso de los símbolos nacionales, Pedro Sánchez apostó fuerte. Nunca un líder del PSOE la había utilizado de esa forma tan presente. No me siento nada incómodo, al contrario, yo reivindico la bandera de España, la bandera constitucional. Preguntamos a los socialistas. La bandera no tiene ninguna reminiscencia de otro tiempo, la bandera es la democracia. Eso no es incompatible con el sentimiento republicano de muchos militantes socialistas. ¿Y al resto de partidos? Yo diría que es un gesto de normalidad, lo anormal sería lo contrario. Ya era hora que se reivindique la bandera de España por parte del Partido Socialista Obrero Español. Un proyecto de país no es ponerse detrás banderas muy grandes. En España, utilizar la bandera española no tiene que ser noticia. Y si es noticia es que algo habrá hecho mal el PSOE en los últimos 35 años. Ha sido la carta de presentación de Pedro Sánchez que inicia el camino a la Moncloa. La respuesta a un Mariano Rajoy que le acusa de radical. Ahora, una cosa es utilizar la bandera nacional y otra cosa es, señor Sánchez, le dio su apoyo a grupos populistas, extremistas, radicales y en algunos casos independentista. Como si me hubiese vuelto yo un bolchevique, ¿no? A mis 43 años de edad no tengo pinta de eso, ¿no? Y en ese camino el líder socialista ya prepara un gobierno en la sombra para elaborar su programa para las generales. Recupera Jordi Sevilla, ministro con Zapatero. La cantidad de cosas que pueden cambiar la vida de una persona a partir de los 43 años, como para dar por hecho todo lo que pueda suceder. Parece que a la vista de las reacciones que han tenido los partidos, que no son el Partido Socialista, alguna tecla han tocado. Yo no sé si crees que han estado acertados en el equipo de Sánchez para visibilizar de una forma tan explícita la bandera de España, que es verdad, no había estado tan presente en el entorno del PSOE. Recordamos, creo que fue en las elecciones europeas, que incluso se reivindicó la bandera republicana y no la rojigualda. Yo no sé, Roberto, si crees que forma parte de una estrategia bien pensada por parte del PSOE.
Sí, con toda claridad. Vamos a ver, el problema es el siguiente. El Partido Socialista Obrero Español no tuvo ningún problema con la bandera, diríamos, con los símbolos, hasta la llegada de Zapatero al gobierno. ¿Pero tú crees que la bandera, la rojigualda, la española, se identificaba mucha gente con esa bandera, incluso antes de Zapatero? ¿Tú crees? No, yo creo que en España el tema de la bandera es incomparable, el tema de los símbolos en general es incomparable al tema de los símbolos en otros países, por ejemplo en Estados Unidos. Es decir, en Estados Unidos no es que el presidente Obama tome posesión con la bandera de Estados Unidos detrás, es que en Estados Unidos claro, tiene que ver con muchas cosas, tiene que ver con eso históricamente, ¿no? En Estados Unidos uno va por los pueblos y la gente tiene la bandera de Estados Unidos en sus casas, o sea, claro, en sus casas, ¿no? Pero es que yo lo he visto, he vivido en Washington una temporada y bueno, y ves allí las banderas, es decir, que están allí en sus casas, ¿no? Vamos a ver, el problema es, desde mi punto de vista, por formularlo de una manera breve, es el siguiente. El Partido Socialista yo creo que no ha tenido ningún problema con esto hasta la llegada de Zapatero al gobierno, tú lo señalabas ahora, entre otras razones porque yo creo que el Partido Socialista de Felipe González es el primer partido que, diríamos, el primer partido en la izquierda, con la excepción republicana, la izquierda, la Segunda República es otra historia muy distinta en este sentido. Pero de ahí viene el problema, claro, probablemente. No, yo creo que el problema en el caso del Partido Socialista viene de la dificultad de acomodarse a la estructura territorial del país. Es decir, Felipe González no tiene problema con esto. Felipe González... Sí, perdona que te interrumpa, pero la desafección de mucha gente con esa bandera. Bueno, que si probablemente... una cosa es la bandera, otra cosa es el partido. Claro. Primero, la gente. Bueno, claramente hay un problema de desafección que tiene que ver con la historia reciente de España. Es decir, que la bandera constitucional de España es más o menos, porque no es exactamente la misma bandera del franquismo, la bandera no es exactamente igual, se cambia en sus dimensiones, el escudo va situado en un sitio distinto, pero es la misma bandera de una larga dictadura. Es decir, esto no ocurre con otras dictaduras en otros países europeos, donde la dictadura, en Alemania, la bandera, la bandera no era la bandera del Reich, del Tercer Reich, no era la bandera de la República de Weimar, ni es la bandera de la República Federal de Alemania, es otra bandera, no es la tricolor. En Francia no han tenido ese problema. Por lo tanto, es cierto, hay un problema con la bandera, lo hay además, sobre todo en algunos territorios, lo hay en el País Vasco, hemos visto durante los años de la transición y los años inmediatamente posteriores a la transición, hubo un grave problema de la guerra de las banderas en el País Vasco, había un grave problema, esto lo sigue habiendo en Cataluña, hay un serio problema con eso. Entonces, yo creo que ante esa situación, el Partido Socialista tuvo una posición razonable en toda la primera etapa de Felipe González, que fue reivindicar un nacionalismo español en clave integradora, que no tenía nada que ver con el nacionalismo español excluyente, militarista, clerical, monarcómano de la historia de España. Es decir, que está claro que yo creo que el primer líder que lo ve claro en España, de la izquierda quiero decir, es Felipe González, que lo tiene absolutamente claro. Miren, nuestro discurso no tiene por qué ser contradictorio. La defensa de la nación española, la defensa de la bandera española, del himno español, no tiene nada, es perfectamente compatible con la defensa de la pluralidad territorial de España, que es una realidad apabullante. O sea, que es una realidad tan obvia que no necesita discusión, tan obvia como que España es un Estado federal. Es tan federal como Alemania, tan federal como Suiza, tan federal como Estados Unidos. Entonces, ¿por qué crees que Pedro Sánchez haga este gesto? Porque bueno, yo creo que no es baladí el gesto. Eso es un gesto anti-Zapatero. Pedro Sánchez está intentando desandar los pasos del loco del presidente del gobierno que lo precedió, que en estos temas actuó como un auténtico loco, es decir, como un auténtico... Fichando incluso a Jordi Sevilla, que como sabemos acabó fatal. Fichando a Jordi Sevilla, que es una persona que me consta, porque lo he hablado con él personalmente, que estaba muy preocupado con cómo el Partido Socialista, en la época de Zapatero, siendo ministro, estoy hablando de una conversación con él cuando era ministro, muy preocupado con cómo el Partido Socialista estaba asumiendo el problema de la pluralidad territorial de España. Entonces, lo que está intentando hacer esto claramente con ese discurso Jordi Sevilla es desandar el camino enloquecido que esto se anduvo y que nunca se debió haber andado. Es devolverle la cena con Pablo Iglesias. Hombre, es evidente, claro. Bueno, os voy a escuchar enseguida. Dejadme simplemente que vayamos a la calle. Con 2 platos y postre. Dejadme que vayamos a la calle. Saben que procuramos pulsar la opinión de la gente cuando tratamos asuntos, por ejemplo, como este. Lo hemos hecho hoy en la ciudad de A Coruña y nos hemos encontrado con esto. Todos me miran mal, salvo los ciegos, es natural. Está ben porque é España, pero... Non sei. Eu asocio a final do Mundial. Non me inspiran nada. Bueno, pois é unha bandeira, non?
Queréis crear polémica total, la bandera española. Orgullo, tanto al ver como la gallega como la española. Pero bueno, sin problemas, puedo cogerla, sí. La bandera de mi país. Yo ya la llevo, La tengo en casa. Pues nada, pues bien, un símbolo. A mí me emociona, ¿sabes? Ver la bandera ahí. Y cuando España gana, vamos. Y no es una cosa para morirse por ella, pero tampoco para denigrarla. Cuando jugó España, sí, cogí y me la pinté aquí. Me da igual. El señor Pedro Sánchez del PSOE la puso detrás. No sé qué pensará. Demagogo. ¿Por qué no debían de usar estas cosas para la política? No hay que estar posando para nada, ni envolviéndose en ella. Para nada. La bandera es de todos. No estamos acostumbrados a esos tipo de actos aún. Yo creo que es muy a la americana. It's not the US, you know. Que sea siempre, no solo para de cara a la pantalla. Me parece muy bien que la utilice Pedro Sánchez, Rajoy y Garzón. Pablo Iglesias también. La bandera se lleva en el corazón, como llevo mi españolidad y mi galleguidad. No tengo la bandera española en mi casa. Que soy gallego 100%. Ni esta ni ninguna, Sí, la tengo puesta. La tengo justo así, una copa puesta metida. Quiero que me entierren y me envuelvan. Sí. ¿La bandera de España? Sí. No siento nada, verdad que non sinto nada. Ca gallega sí, pero ca española non. Así a dereita un poquinho máis rancia, como que se apoderou dela. Entonces, pois eso é o que a xente, pois, que lle fai un pouco rexeitala de alguna maneira. Facha es otra cosa. El llevar la bandera es un orgullo. Es la bandera constitucional del Reino de España. Ondear la bandera española por todo el mundo. Y con la gallega tamén. Sentirse español está ben, ainda que o goberno e todo eso non este aí moi alá. Me siento orgulloso. Lo que pasa es que tenemos nuestras cosas, que la corrupción es una verdadera pena. En ciertos momentos da como un poco de vergüenza. Un español no puede ser corrupto, como no es un sueco. Hay mucha gente que lleva la bandera como signo y por detrás está metiendo la mano en las cosas. Los escandinavos no son corruptos. Eso no es ser patriota, eso es ser oportunista nada más. Y ladrón, que es la palabra verdadera es ladrón, no corrupto, ladrón. Bueno, bastante aproximación a bandeira española. Ernesto, vas a decir algo? Sí, además, bueno, aí había de todo. No, eu quería preguntar que foi o que dixo onte Pedro Sánchez. Que dixo? Dixo algunha cousa interesante? Porque o acto era para decir algo. Que dixo e que propuso, decir... No, dijo una cosa interesantísima. No, yo no le vi ninguna. Yo lo único que veo, llevo 24 horas. Claro, llevo 24 horas. Esto es tú un desprecias, mensaje. tú desprecias el la mensaje. estrategia la ha salido. No, con perdón. Esto es un pero mensaje. Ernesto, tú desprecias el mensaje implícito en esto. Pero vamos, vamos a ver, es un mensaje absolutamente innecesario en un partido democrático y constitucional. Innecesario. Ahora, es que me parece ridículo que un partido democrático y constitucional tenga que andar reivindicando uno de los símbolos de este país. Me parece ridículo. Y después la estrategia le ha salido fatal, porque hoy todos estamos hablando de la bandera y no sabemos ni lo que dijo ni lo que no. Pero dejadme que diga una cosa. Efectivamente, yo estoy muy de acuerdo contigo, Roberto. Yo creo que la bandera, pues a lo mejor teníamos que haberla cambiado. Viene de una dictadura impuesta. Es decir, la bandera no es la bandera. Bueno, ya lo sé, pero la hemos utilizado, se la ha utilizado una dictadura y la ha impuesto. Pero hay una cosa que me llama muchísimo la atención, y es los follones que montamos en este país con la bandera y con el himno, por ejemplo, y nos pasa absolutamente desapercibido que desde las instituciones, quienes la representan, dudan de la legitimidad de las urnas. Aquí hemos asistido a poner en cuestión la legitimidad de las urnas en Valencia, donde Rita Barberá no ha querido entregar el bastón de mando a su sucesor. En Madrid. Estarían las fallas. No, en Madrid, en Aragón. Pasando calores. Perdona, creo que en Muras te han entregado, el anterior alcalde te ha entregado a ti el bastón de mando respetando los resultados electorales. No. Entonces, estos mismos... No. Nin o bastón, nin as chaves do Concello. Claro. Lo cual es más grave, claro. Es decir, no se respetan los resultados de las urnas, los resultados democráticos, y nos quieren imponer. Déjame decirte una cosa. Te tiene que dejar Fernanda ahora mismo, cuando termine. Vale, perfecto. No, pero es verdad. Yo creo que no me gustan nada las batallas estas del himno, de pitar el himno, de no pitar el himno, de la bandera y todas estas cosas. Me parece, somos constitucionales. Sí. Hay que respetarlo, respetamos. No, yo he de decir una cosa, si he de expresar una posición personal, a mí la verdad es que me emocionan un poco las banderas. A mí en general, también, Roberto. Aquello que decía el poeta, la música militar nunca me ha sabido levantar. Sí. Pero sin embargo, fíjate, yo creo que si somos justos
hemos de reconocer algunas cosas que es importante reconocer. Claro, decimos, la bandera de España es la bandera de la dictadura. Fue la bandera de la dictadura. La de Estados Unidos se apropió de ella. La de Estados Unidos fue la bandera que ondeaba en todos los edificios oficiales de Estados Unidos cuando en Estados Unidos había segregación racial. Sí, sí. Es decir, cuando los negros no podían entrar en los sitios donde entraban los blancos. Era la misma bandera, es la misma bandera que ondeó en Vietnam. Con la que se bombardeaba esto con napalm, es la misma bandera. En Francia es la misma bandera que siguió siendo la bandera de Francia cuando la ocupación alemana. La misma bandera, la misma bandera del gobierno de Vichy, la misma bandera del gobierno de Vichy, la tricolor, con un símbolo, la misma bandera. Por tanto, esto es un poco complicado, porque da la sensación de que aquí los únicos que tenemos historia somos nosotros. Todo el mundo tiene historia, y algunos mucho peor que la nuestra, Algunos mucho peor que la nuestra. Espera, Gonzalo. Es importante yo sobre los símbolos, yo soy un racionalista y los símbolos no es una cuestión que me despierten grandes pasiones, pero yo sí creo que tienen su importancia y creo que en el caso de la bandera es la bandera constitucional y yo creo que eso no tiene ni que someterse a ningún tipo de debate ni planteamiento. Otra cuestión es la utilización que se hace en un determinado momento político. ¿Tú crees que es...? No, hablo de general, esto es una primera idea, déjame concretar. ¿O que Trillo no quiso transmitir un mensaje cuando puso la que puso en la Plaza de Colón? Está claro. O Paco Vázquez en la coraza. Vamos a la cuestión más concreta. Yo creo que Roberto ha hecho un planteamiento sobre cómo el Partido Socialista ha tenido la simbología o la conexión con la bandera. Yo creo que más allá del propio Partido Socialista, en la propia ciudadanía de izquierdas en el país, ha habido una cierta desafección hacia la bandera. No tanto vinculado a lo mejor por la etapa de gobierno, o no simplemente por la etapa de gobierno, sino también con distintas etapas, porque no solamente debió de Zapatero. En la época de Aznar, Zapatero no estaba... La izquierda, Gonzalo, tiene una... yo te pongo un símbolo muy claro. La izquierda del Partido Socialista tiene un problema tan evidente que cuando sale a la calle sale con la bandera tricolor. Es una cosa insólita. No ocurre en ningún país de Europa. Eso no es cierto. El Partido Socialista como institución... No digo el Partido Socialista, digo la izquierda... La izquierda del Partido Socialista y alguna sensibilidad del Partido Socialista, pero el Partido Socialista nunca ha jugado con la bandera tricolor. ¿Por qué tiene que reivindicar? Lo que quería decir es que, por poner un ejemplo, que yo creo que la gente lo ve como mucho más a pie de calle, con dos ejemplos en distinta dirección. Durante muchos años, y antes incluso que gobiernes de Zapatero, hay sectores, sobre todo en algunas partes del país, que andaban mucho con las banderas, gente joven con las banderas en las muñecas. Y eso era un símbolo social de una identificación no con el país, sino con una ideología más conservadora muy clara. Y luego también encuentro un ejemplo que pero que tiene mucha relevancia, y es el hecho de las victorias de España en los mundiales de fútbol, que reconectó el conjunto de la ciudadanía con la bandera. Voy al tema Déjame el tema político. Que es rápidamente, Gonzalo. El Partido Socialista es un aparato de poder. Cada vez lo tengo más claro. Es un aparato de poder. Todos. Bueno, pero hay partidos que pueden jugar. Pues el BNG es un aparato, intenta ser un aparato de poder, pero se juega a un escenario electoral en el cual prefieren restringir sus preferencias a pesar de no conseguir el poder a un electorado que otro. Entonces el Partido Socialista en estas elecciones municipales ha tenido un resultado que en términos porcentuales de voto ha sido un resultado malo. Pero ha tenido que pactar para convertirlo en un buen resultado y afianzar la candidatura. ¿Ello qué ha supuesto? Pues que ha tenido que pactar con fuerzas de políticas de izquierda muy dispares. Darle la investidura a Ada Colau en Barcelona, dársela a Manuela... Esto lo sitúa en el centro, lo devuelve al centro. Es decir, lo que en las últimas semanas, es decir, se ha estado produciendo por parte del Partido Popular un aviso del Partido Socialista, es Compromís, es Ada Colau, es el BNG, es tal... Y entonces, yo no creo que esto esté premeditado desde hace un mes o 2 meses. Esto está claro que es una reacción inmediata a un momento en el cual la derecha del país está diciendo el Partido Socialista se ha escorado y ha abandonado el centro. Y para recuperar el centro hay 2 hechos importantes. Uno, el gesto ese con la bandera, que yo creo que sí tiene es decir, a lo que haya dicho Pedro Sánchez es voy a ser candidato y quiero jugar también por el centro político y lo hago con un símbolo. Sobre todo las por palabras el centro son menos de político. Sobre todo por el centro. Bueno, recuperar por lo menos con la simbología, porque luego los pactos le van a decir dónde. Pero claro. Y luego hay un segundo hecho que es también, que aquí, es decir, que más allá de que alguien pueda interpretar que es por darle una bofetada a Zapatero, yo no creo que sea esa la clave. Yo creo que, no digo que no lo sea porque yo también conozco a Jordi Sevilla y en la última etapa tal, pues se ha distanciado y tuvo muchísimas críticas públicas y privadas a la etapa de Zapatero. Pero no, yo creo que los dos símbolos van en la misma dirección. Jordi Sevilla es un hombre que puede ayudar a recuperar a ciertos sectores económicos y de centro del país la idea de que el Partido Socialista no quiere hacer un giro radical a la izquierda y con la bandera. Y Jordi Sevilla, lo que ayer ha dicho Pedro Sánchez, otra cosa es que acierte o no, pero lo que ha intentado decir es el centro político sigue estando en el Partido Socialista. Despois te escoito, Ernesto, vou despedir os nosos convidados desta noite. Unha última pregunta, pido resposta corta. Que che inspira a ti a bandeira española? Pois eu teño que respetala por imperativo legal, pero eu non me sinto representada con ela. Simplemente iso. ¿Representada o identificada? Porque representar nin es el Estado. representada nin identificada con ela.
teño que respetala por imperativo legal, así sigue ondeando e non se me ocurriría nunca sacala do que é a institución, igual que sigue presidindo o Salón de Plenos o antigo rei, porque maña non se actualizaron as fotos do rei e sigue estando Juan Carlos. Sigue estando Juan Carlos no Salón de Plenos e eu tampouco aí outra cousa, pois... Manuel, que sintes ti pola bandeira tricolor? A cuestión dos símbolos... Tricolor non, perdón, bicolor. A foto do rei tamén no Concello de Muras tampouco estaba actualizado. Eu creo que os símbolos deben respetarse. Eu identifícome máis ou identifícome ca bandeira galega e entón, bueno, creo que xa o digo todo, non creo que se debe respetar e fora de aí unha... Mini? Non son moi afecto ás bandeiras, pero a bicolor para mí significa represión. A tricolor significa o soño dunha xente que morreu. E a galega significa o meu país, a miña matria. Pois quedou ben definido. Graciñas aos tres, de verdade, un placer falar de política local e das cousas que acontecen no noso país. Por certo, Mini, con que país soñas? Como che gustaría que fora unha Galicia ideal? Como que irá a xente do meu país? Graciñas aos tres, de verdade. Imos facer unha pausa publicitaria, enseguida voltamos para falar de... falabas ti de Diputación, esa teima que ten Ernesto Sánchez Pombo, as deputacións provinciais. Hasta que acabe con elas un placer. Efectivamente, pero hai outra teima que nos temos aquí tamén, que é o Senado. Esa cosa, ironizamos nos últimos días, algúns decían que había que pechalo, eu penso que teñen que amplialo para que colla toda a xente que quere entrar aí no Senado. Efectivamente. Enseguida voltamos porque de momento Besteiro está fora do Senado como consecuencia de non chegar a un pacto co Partido Popular. Enseguida voltamos.